Participei en semi e en formas musicales. Gañei os dous, tuve unha final, eu creo, para min foi fácil, da selección aragonesa. Formas musicales tamén estuvo ben, e xa está. Yo participé na modalidade semi-contact e Kill Lie. Pasé a finales nas dous, en semi-contact quedé primeiro, en Kill Lie quedé segundo. En semi-contact, ya al meter punto, ya tenías que salir de... Es que... Cuando haces un punto, paras. Cuando... En a outra modalidade parecida? Seguido, pero tamén vale pegar na perna. Cállate, cállate, cállate. Eu participei en Point Fighting, bueno, se me conta, como nombraron os meus compañeiros, en Kick Lie e formas musicais. Eu en Lie e en Kick Lie. Despois, como quedei, non? En Kick Lie creo que éramos 8 competidoras, en Point Fighting éramos 2, en formas musicais éramos 2 tamén. Non me acordo. En Kick Lie quedei de segunda, en Point Fighting de segunda e en formas musicais de primeira. Levo participando nese deporte, bueno, entrenando, dende os 3 anos. Eu en Lie quedei de cuarta, a primeira rival foi bastante dura. En Kick Lie pois tiven a 4 persoas, quedei de segunda, levo entrenando desde os 9 anos. Unha vez que o practicas, a potencia non é permitida porque nós practicamos modalidades de tatami, non é permitido o contacto forte, solamente se vas a un ring, pero xa tes que ter unha idade. A min gustaríame seguir neste deporte porque levo dende pequena e os meus logros, pois, non sei, seguir podendo acadar os primeiros postos e chegar a acadar os primeiros postos nos niveis internacionales. Eu case o mesmo, gustaríame polo menos participar nuns internacionales e chegar a un bo posto.